A Formación Nacionalista defenderá no Pleno do Concello de Ourense deste vindeiro luns unha moción na que exixan a inmediata posta en marcha do servizo de transporte metropolitano nos termos pactados o pasado mes de marzo. No BNG denuncian a falta de interese e de impulso por parte da Deputación, o Concello e a Xunta. A pregunta que nos facemos desde o Bloque Nacionalista Galego é: se fai 3 meses tiñamos uns acordos, por que agora tanto o Concello de Ourense como a Deputación Provincial nos veñen dicindo que hai que cambiar ese proposta, ese modelo, e que é moi caro? Pois eu só lle vexo unha explicación, de verdade, e é outra volta de torca máis ao asunto, outro mareo máis para acabar este mandato sin que haxa transporte metropolitano. Por tanto, dentro do Bloque Nacionalista Galego, o que facemos é, para tratar de reconducir ese desbaraxuste que houbo o pasado 15 de xullo, para intentar reconducilo, querémolo facer a través dunha moción que presentamos no Concello de Ourense a debate do Pleno deste luns, de maneira que se recupere os acordos que tivemos no mes de marzo. No que atinxe as cifras económicas, os nacionalistas sinalan que estas foron abordadas sen ningunha documentación técnica que as avalase e, en todo caso, para eles non pode ser en ningún caso unha excusa para a súa non implantación. Falan de en torno a 3 millóns de euros ao ano que entenden ten que sufragar a Xunta de Galicia.